Ola, ben, moi boa tarde a todas e a todos. Moito obrigado por acudirdes a esta palestra que se insire nunha rolda que está a promover, a organizar a Fundación Galiza Sempre, mas tamén Mar de Lumes en diferentes puntos do país. En primeiro lugar, permitideme agradecerlle a Libraría Cartabón a súa sempre xenerosa disposición a albergar este tipo de eventos, ¿no? Como esta palestra intitulada China, ameaza ou esperanza, empregando o título homónimo do libro do xornalista Xavier García, que hoxe é o protagonista deste acto, ¿no? Dun acto que ten un par de obxectivos importantes, nomeadamente neste contexto de desinformación masiva, de infoxicación que lle chaman, de manipulación, que o de abordarmos as enormes transformacións na China nos últimos anos e o seu crecente papel nun contexto internacional que, dende logo, nos últimos tempos está a demostrar especialmente intenso, especialmente controvertido, e facelo fronte á obscena campaña de manipulación, de difamación, de invisibilización da realidade política, social, económica e o relacionamento internacional, o papel internacional que xoga a China, non? Unha potencia crecente que hoxe un dos principais expoñentes dese mundo multipolar que se está a abrir paso fronte á decadente hexemonía global que lideran os Estados Unidos, non? Unha China que experimentou unha transformación sen precedentes na historia, na que salienta un fito invisibilizado en Occidente como é o de ter logrado sacar da extrema pobreza a nada menos que 850 millóns de persoas e ao tempo agora estar en condicións de disputar o liderado tecnolóxico e económico do conxunto do noso planeta, ¿no? Como ten sinalado de maneira reiterada o noso palestrante, o certo é que sabemos pouco, moi pouco da China e que ademais é moi necesario coñecela e comprendela. Por iso é todo un verdadeiro luxo, unha verdadeira honra poder contarmos hoxe coa intervención de Xavier García, un xornalista de longa traxectoria na información internacional que desempeñou como xefe das delegacións da Axencia EFE en diferentes países de Asia, de América Latina, de Europa, do Oriente Medio ou da África, o que lle permite ter unha visión privilexiada da realidade mundial. Un vigués que ten unha acreditada experiencia tamén como enviado especial nas zonas máis conflictivas do mundo e que residiu durante varios anos, durante 6 anos na propia China, onde tamén desempeñou como profesor universitario de xornalismo na Universidade de Renmin en Pequín, ¿no? Xavier García é unha das voces xornalísticas e analíticas de maior relevancia e referencialidade á hora de falarmos da China. É autor deste libro, China, ameaza ou esperanza, editado en español por Acal, e do que parece ser que se está a preparar tamén unha edición na nosa lingua, mais que é un dos textos fundamentais para comprendermos a realidade chinesa hoxe e a súa evolución nos últimos decenios, ¿no? E é un libro que é un exercicio tan honesto do punto de vista xornalístico, do punto de vista científico, como valente para abordar a realidade daquel lonxano e milenario país fronte ás caricaturas deformadas que empurra o pensamento dominante, que, como ben nos explicou Marx, é o pensamento da clase dominante. Por iso, a importancia deste tipo de actos que estamos a desenvolver no conxunto en diferentes puntos do país para dar unha outra perspectiva sobre a realidade de China, para visibilizar o que outros queren ocultar, para tirar as carautas e as caricaturas que outros queren deitar sobre o papel que xoga a China, e, dende logo, para iso vai ser fundamental e, dende logo, moi enriquecedora a chega que vai facer de seguido Xavier García, quen xa lle cedo a palabra. Moitas grazas. Moitas grazas, Xavier. Eu non teño unha voz tan potente como a túa, pero, bueno, tentarei así que espero que me escoitedes. Bueno, moitas grazas á Fundación Galiza Sempre por todos esta turné que vimos facendo xa estivemos en Santiago e na Coruña e agora en Vigo, na miña cidade. Estou encantado de estar aquí. E tamén moitas gracias á Librería Cartabón e, bueno, a Lucía de Galiza Sempre, que leva conmigo compartindo toda esta xira aí traballando arreo. E, bueno, moitas grazas a todos vos pola vosa presenza, non? Eu xa teño a impresión ás veces de que me repito contando, non? Espero non repetirme demasiado. Quería contarvos algunha cousa nova.
Entón, sobre todo, o mellor é que logo falemos entre todos e todas as preguntas que queirades facer. Estou a vosa disposición, e o máis interesante, non? Que logo teñamos así un debate e fagades as preguntas que queirades, non? Pero, bueno, vos resumo un pouco o libro. Eu fixe neste libro pequeniño, cando deixei de traballar para a SENCIDF, deixei de ser o xefe ali da SENCIDF en Pequín, porque, bueno, propúsomo Pascual Serrano, en concreto, o director da colección a fondo de Acal, e a intención era, bueno, en un libro pequeno, sinxelo, contar un pouco primeiro, por que non coñecemos China, non? Está claro que temos unha idea en xeral, non? Supoño que vos menos, pero en xeral temos unha idea moi descoñecida de China, non? Mesmo falando agora con a Concelleira da Cultura, que se chamaba do Venegas, Ana, perdón, que esquecido todo meu porque non coñecerte. Ela me decía, non, as cidades en China un ten a impresión de que son monstruos inmensos e tal, e mogollón de xente, un pouco invivibles. Eu penso que todo o contrario, non? Son cidades moi agradables para vivir, con moito verde, moita árbore, mesmo nos barrios máis do extrarradio, non? Das cidades vívese moi agradable. Nos vivimos no centro e logo cambiamos o extrarradio agora por cuestións do colexio da miña filla, e ali tamén vívese moi ben, o sea, hai moito árbol, hai calidade de vida, o sea, nos barrios tamén suburbiais das cidades hai calidade de vida, e non ten nada que ver mesmo esa configuración xeográfica ou urbana que nos podemos facer co que realmente China, non? Que sí que ponse moita énfase na calidade de vida dos cidadáns en xeral, non? E, bueno, entón o libro, primeiro, quería analizar un pouco por que a maioría da xente ten unha imaxe tan distorsionada de China. Entón analizo un pouco que fan os medios occidentais para transmitirnos esa imaxe que intencionadamente, moi intencionadamente, unha imaxe moi clara de desprestixio de China a todos os niveis, non? Calquer xornalista occidental que traballa coa China, mesmo se ninguén lle di que hai que falar mal do país e tal, eles saben que teñen que facelo, o sea, que non poden traballar para calquer medio grande, sobre todo occidental, senón critican a China de algún xeito, porque está establecido xa nas cabezas dos xornalistas que ten que criticar a China, non? É unha campaña moi clara, os xornalistas saben que se non o fan, pois poden perder o traballo, desde logo non van a recibir premios xornalísticos, esas cousas que os corresponsais lle ten tanto aprecio, non? E, bueno, no libro analizo primeiro esas tácticas, esa estrategia dos medios occidentais para desprestigiar a China, que nace sobre todo dos medios estadounidenses, nas grandes agencias de Estados Unidos, pero copian prácticamente o dedillos os medios europeos, non? E os españois, por suposto. E, bueno, eso, como podes ler no libro, hai miles de exemplos. Hai sempre a típica coletilla que ponse cando se fala de China, mesmo das cousas positivas, pero a que coste, non? A que custo China fai políticas ecolóxicas ou medioambientais, a que costo China saca 850 millóns de persoas da pobreza, pois a que costo, sempre hai que buscarlle un costo a algún pero o que fai China, non? E iso ao final fai que o cidadán, a media do cidadán occidental teña unha imaxe super distorsionada do que China a todos os niveis. O sea, é impresionante. Eu cando me atopo con xente e me fala, pero China, como podes vivir ali? Ou me falaba, como podes vivir ali e tal. As ideas que ten a xente na cabeza de China que non ten nada que ver co país, non? E o país, de feito, é un país de 1.400 millóns de persoas, que é unha barbaridade de xente, que conseguiu pasar de ser un dos países máis pobres do mundo. China, en 1979, cando comenzou o proceso de reforma da apertura, no 78, pero, bueno, no 79 a estadística, era o 8º país máis pobre do mundo, era máis pobre que moitos países de África, que a maioría dos países de África, de feito. En 40 anos conseguiu ser, como sabedes, a segunda potencia económica mundial. E agora é un exemplo de moitas cousas que tento contar no libro, as cousas principais, digamos, que creo que poden servir de exemplo para outros países, non? Como ben decía Xavier, a erradicación da pobreza, o sea, impresionante que en 40 anos 800 millóns de persoas, que case o máis do 70% da pobreza mundial saíron da pobreza neses anos, non? Os últimos 100 millóns nos últimos 10 anos.
que eran os máis difíciles de sacar da pobreza, porque era a xente que vivía en lugares máis complicados, tiñan menos posibilidades de encontrar traballo ou máis dificultades para encontralo. Entonces, a toda esa xente que foi moi difícil na última década sacarlos da pobreza, pois desplazouse un montón de xente, máis de 2 millóns de persoas desplazáronse ás vilas, ás cidades e ás aldeas da parte oeste, sobre todo o oeste e o centro do país, onde hai máis pobreza, para saber exactamente que precisaba cada familia concreta para poder sair da pobreza, ¿no? O enfoque preciso que lle chama Xi Jinping, porque había que saber, non vale unha política igual para todos, e había que saber exactamente que cousas precisaban cada familia, non? Entón, houve persoas que se pasaron anos ali, non? Vivindo coas familias para saber exactamente o que precisaban e para axudarlles a sair da pobreza. Esa é unha das cousas que conto no libro. Outra das cousas que me parece fundamental é a transición ecolóxica. China di que ahora están construindo unha civilización ecolóxica. Están moi a fondo neso, non? Até hai pouco, o sea, até os anos 2010, 2011, China baseábase en crecer, porque había que crear moita riqueza para logo repartir. Entón non se preocupaba moito polo que se podía ensuciar, polos efectos no medio ambiente dese crecimento económico que foi moi bestia, como sabedes, non? Nos últimos 40 anos, sobre todo nos últimos 30. Pero logo chegou un momento que deronse perfecta conta de que eso non podía seguir así, non só para China, senón para todo o mundo. Deronse conta de que o cambio climático era unha cousa moi seria e que había que loitar de forma moi decidida contra el. Entón, a mentalidade da dirixencia chinesa e dos chinos en xeral cambiou totalmente, non? E agora cada política que fan ten unha consideración ecolóxica e de desenvolvemento verde, non? Que é unha cousa que poderíamos aprender tamén moito deles, porque eu creo que China é o único país que está loitando realmente e decididamente contra o cambio climático, non? O resto decimos cousas, tal, pero ao final non estamos facendo nada contra algo que estamos vendo todos os días, non? Un ano tras outro, e cada vez a auga máis quente do mar, e cada vez máis consecuencias, e China está loitando moi en serio contra iso, non? Eso casi ninguén o sabe, non? Ainda temos a imaxe de China como país contaminante e demais, cando é todo o contrario agora, non? Mesmo cando nos chegamos a Pequín no ano 2018, ainda había días que podías... tiñas que sair coa mascarilla e o mellor non veías de aquí a 7 metros ou así, pero eso nos últimos 5 ou 7 anos cambiou radicalmente. Agora o aire en Pequín temos ceos azuis todos os días, eso pasa en todas as cidades chinesas, eso cambiou radicalmente nos últimos anos, ¿no? Eso foi unha política, eso, como vos digo, moi decidida contra o cambio climático e moi decidida de desenvolvemento ecolóxico, ¿no? Construcción dunha civilización ecolóxica que chaman eles, que pensan que esa ten que sustituir a civilización industrial, así como a civilización industrial sustituir a civilización agrícola. E bueno, outra das cousas que abordo a fondo no libro é o que eles chaman agora a búsqueda da prosperidade común, ou prosperidade compartida, non? O grande obxectivo dos últimos anos foi a eliminación da pobreza, estiveron moito tempo con ese obxectivo, o conseguiron, e agora o próximo gran obxectivo que se fixan para o ano 2049, que cando se cumplen 100 anos da fundación da República Popular, é a consecución da prosperidade compartida, o sea, repartir a riqueza que xa conseguiron e que siguen conseguindo. Pero China é xa un país moi rico, non ves pobreza en ningún lado, non ves pobres polas rúas, nin cousas que ves aquí ou en calquera cidade occidental, non digamos xa no mundo menos desenvolvido do sur global, non? En China non ves pobres, ves riqueza casi por prácticamente todo o país, non? Eles se fixan agora ese objetivo, teñen políticas moi decididas tamén para conseguir eso, un objetivo a moi longo prazo, que é unha das cousas que caracteriza moito a China, non? Fixas obxectivos a moi longo prazo, eses obxectivos normalmente os cumpren, poñen todas as súas forzas en cumprilos, non? E bueno, a última cuestión que aborda a fondo no libro é o pragmatismo, non? Esa capacidade chinesa que ven xa de moi lonxe, de milenios atrás, de atopar as mellores solucións para os problemas que afrontas no día a día, non?
eles sempre foron moi pragmáticos. Aquí no Occidente gustanos moito facer teorías, especular, analizar as cousas, facer caixóns con cada idea. Eles teñen unha concepción moito máis global e moito máis práctica. Nunca lles interesou moito facer teorías sobre as estrelas ou o universo que fora, sino saber concretamente como podían empregar determinados fenómenos naturais en mellorar as colleitas ou controlar as inundacións dos ríos e emplear o seu coñecemento na práctica na agricultura, non? Que era o que foi sempre China, non? Un gran país agrícola. E, bueno, ese pragmatismo agora vese en cantidad de políticas que fai o país, non? O Partido Comunista segue sendo igual de pragmático ou máis do que eran os chinos durante moitos séculos. Sempre en cada problema ou política que se afronta, primeiro aproban, non? Nunha cidade ou nunha vila ou nunha rexión, non? Fan programas piloto, non? Sobre determinadas políticas, e se funciona ben se estende a todo o país, e se non funciona se desbota. Eso fan continuamente con todas as políticas prácticamente que fan, non? E eso considero que tamén é un aprendizaxe que podíamos sacar da experiencia chinesa, non? Ese modo moi pouco dogmático, ao contrario do que a xente pode pensar, os chineses non son nada dogmáticos, senón todo o contrario, non? Son moi flexibles, como o bambú, e adáptanse ao que pode pasar na realidade para atopar as mellores solucións. E, bueno, en suma, vos conto, non quero aburriros máis, e a ver se agora entramos nun debate máis interesante. Moitas grazas. Abrimos, pois, quenda de intervencións, de preguntas, de comentario. A ver, Xavier, boa tarde. Mira, eu quería preguntarche polo asunto Taiwán, pero non que nos contes como o que nos contan os medios, que normalmente sempre é a mesma letanía, sino como ven os chinos, o pobo chino como ve ese asunto, o pobo chino co que ti tes falado e tes convivido. Como ven ese asunto, que ideas teñen sobre realmente a soberanía de Taiwán, e se iso pode provocar un conflito, por suposto, non sei, que tipo de cuestións podes comentar sobre ese asunto, que a min interésame moito particularmente. Bueno, os chineses eu creo que todos, os chineses continentais, non? Que se di, pensan que Taiwán é parte da China, non? Digamos, é a rémora que lles quedou do seu pasado colonial, non? Do século de humillación, non? Que lle impuso Occidente, non? Recuperaron Hong Kong, recuperaron Macao, recuperaron outros territorios, pero Taiwán quedoulles aí, non? Taiwán foi primeiro unha colonia xaponesa, e logo, como sabedes, Xapón marchou, pero xusto cando acabou a Guerra Civil Chinesa, os nacionalistas do Kuomintang, con Chiang Kai-shek e tal, marcharon para ali, non? E refuxiaronse ali, levouse para ele un montón de xente dos seus seguidores. Estados Unidos defendeu Taiwán para que os maoístas non conseguiran coller Taiwán tamén, entón fixeronse fortes ali e ali quedaron, non? E viviron na dictadura de máis de 40 anos, máis longa que a de Franco aquí, de Chiang Kai-shek, que foi terrible, o sea, chamase o terror blanco, que morreron máis de 30.000 persoas, unha represión durísima, e logo despois deso chegaron o que agora chaman democracia taiwanesa, non? Pero esos chineses continentais non coñezo a ninguén que non pense que Taiwán non é China, non? E, polo tanto, da igual que China tivera un goberno de dereitas ou o que fose, calquera goberno que tivera China tería que defender Taiwán, defender que Taiwán é parte de China, non? E, por lo tanto, prever ou pretender recuperala, non? Para China. Eso é o que pensan os chineses. Respecto ao conflicto, está claro que o conflicto, Taiwán é unha das poucas cartas que lle quedan aos Estados Unidos para tocarle as pelotas, dito así, claramente a China, non? As outras cartas as perdeu todas, non lle queda casi ninguna, guerra comercial, ameaza militar,
bueno, guerras de desestabilización en Hong Kong, en Taiwán, en Xinjiang, campañas de desinformación. Hai moitas diferentes guerras nesta guerra total híbrida que ten Estados Unidos contra China, e Taiwán é a carta que lle queda, non? E aí é certo que pode crear problemas, non? Porque de repente pode tentar desencadear unha resposta bélica de China ou algún incidente así que logo pase a maiores, non? En ese sentido é perigoso, é moi perigoso o que pode pasar respecto a Taiwán. É certo que os taiwaneses mesmo digamos, agora son máis partidarios de permanecer no statu quo que teñen, non independentistas, non son independentistas, pero prefiren o statu quo actual que integrarse en China, non? Segundo as enquisas. Pero, bueno, son partidarios do statu quo, non persiguen a independencia, non? Como ás veces se conta nos medios occidentais tamén. E, bueno, Taiwán é quizáis a carta máis perigosa, non? O problema máis grande que pode desencadear un follón entre China e Estados Unidos. Sí, mira. Dalle. Miranda, logo xa Ana. Eu quería saber a túa opinión, despois de vivir desde o 18 hasta agora en China, si o chino, a xente normal china, a xente que vai a traballar, que está polas rúas, que vai a tomar o té, pensa en política, fala de política, porque aquí se ten a idea de que a xente de China son unha especie de, os chinos son unha especie de robots que solamente van a traballar, suben no autobús, van nas bicicletas e non fan outra cousa na súa vida. E outra pregunta, tamén temos idea de que o Partido Comunista Chino é un partido monolítico onde todo Dios pensa exactamente o mismo, e quería saber tamén a túa opinión. Si realmente ti conoceche xente do partido que era que pensaba de alguna maneira ou que era crítica que algunha línea que o propio partido nese pragmatismo a tanto tempo pois non estaba de acordo ou pensaba diferente. Bueno, sin eses non son para nada robots ni nada disso, moito máis non sei do que pode ser, non? E de feito agora traballa moito menos, disfruta moito do ocio, cada vez os ves máis nos parques e tal, e teñen moitas posibilidades de ocio. ¿Cuántas horas trabaja más o menos? Pois 8. Xa non se estila eso que había antes, non? Chamaban 9 máis 6, ou non sei que traballaban máis horas. Xa non fan casi ninguén, non? O mellor en algunhas tecnolóxicas así, pero é moi raro. Traballan 8 horas, logo teñen, quizáis non teñen un mes de vacacións como aquí, como temos nós, pero teñen moitas semanas repartidas ao longo do ano, casi 2 semanas no ano no chinés, logo unha semana de outono, no día da Fundación da República Popular e tal. Ao final, casi teñen un mes de vacacións tamén no ano. E, bueno, disfrutan cada vez máis do ocio. Eles xa son conscientes de que xa teñen a riqueza que precisaban e que agora teñen que disfrutala, non? E disfrutan do ocio casi máis que a nós, eu diría, non? Bueno, a xente nas rúas bailando e cantando e tal, é moi típico, non? Señoras así pola tardiña e cantando e tal. E logo nos parques a xente xogando todo tipo de deportes e iso. E logo os chineses que viaxan, non? Que máis de 100 millóns de chineses viaxan todos os anos polo mundo, non? Disfrutan moito da riqueza que teñen e do ocio tamén, xa non traballan tanto. E respecto a toda a segunda pregunta era do partido, non? Sí que hai, o sea, é difícil entender os chineses dende a nosa mentalidade, non? Por un lado hai como un proxecto colectivo no que está neles, non? Dende hai 40 anos que crecer e tal, crear riqueza, repartila, ese proxecto colectivo, e todos van, digamos, na mesma dirección, ou casi todos, non? Logo están os disidentes, digamos, pero iso é outro tema que podemos falar logo, se queréis. Pero, segundo as enquisas occidentais, como o 90% ou 92% da poboación apoia o goberno chinés, non? O sea, que a gran maioría da población, a inmensa maioría, que vai xunta nese proxecto colectivo, non? Pero logo todos teñen a súa visión diferente sobre miles de cousas, non? Hai, bueno,
cuestións sectoriais hai moitísimas, de feito hai moitas protestas, hai máis de 400 protestas diarias, segundo un dato que vin hai pouco, diarias en China sobre cuestións puntuais, ¿no? Sectoriais e tal. Pero logo tamén na universidade nos tíamos un chat de profesores nos que debatíamos e tal, e a xente fala, discute libremente sobre unha medida concreta do goberno ou tal. Eso discútese moito nas clases, tamén debatíamos sobre iso. O sea que non é nada monolítico nese sentido. Pero é certo que o partido, o que di finalmente o partido, que o mellor o pensa moito e consulta moito tamén a xente, os cidadáns, antes de tomar calquera decisión, as leis se consultan os cidadáns tamén, pero unha vez que a toma e a di o partido, aí non podes decir que non, digamos, non? O mellor podes decir que non te gusta e criticala, pero non, hai que aceptala, e iso é así, porque forma parte dese proxecto de vontade colectiva que é dirixido polo partido, eso está claro, que dirixe o partido. Mentras o faga ben e a xente este contenta, aí sigue, non? No momento en que o partido faga mal, desde logo, como facían cos emperadores, tamén pode caer o partido, non? Non é que os chineses sean parvos, pero polo de agora os resultados lle gustan e están de acordo con eles, non? Teño dúas preguntas. A primeira é, así, de forma moi xenérica, como ves a situación das mulleres en China? E a segunda, que outra das visións que temos de China é o seu arraigo e tradición, non? O sea, esa cultura, ese respeto, digamos, por manter a súa cultura tradicional. E como se leva iso en relación con esta revolución, si lle afecta de algún modo ou si convive e se sigue respetando toda esa cultura tradicional. Non sei se é certo, mellor me contradís. Sí, bueno, eso convive un pouco, ¿no? De feito, sí, que é certo, a cultura chinesa ten moito de todo o que ven de atrás, non? Mesmo o pensamento, ¿no? O taoísmo, o confucianismo, están moi presentes, ¿no? Mesmo o budismo, ¿no? En que non se san religiosos tamén impregnou moito a sociedade, eu creo. Conviven coa modernidade e tal, o que pasa que cada vez é máis difícil tamén, sobre todo na xente nova, non? Eles tentan, é unha das razóns que din dese bloqueo, por exemplo, de internet, non? Da gran muralla de internet china que deixan pasar o que queren, porque non queren que, segundo dineles, que a mocidade se xa influenciada polos medios occidentais, pero non son a nivel político. A nivel político eu penso que non lles importa porque o teñen moi claro ali, e todos os mozos, ademais, leen internet, leen todos os medios occidentais. Pero sí a nivel cultural, non? Eso sí que lles preocupa moito, non? De manter a esencia característica chinesa diferente, non? Dos demais. Esa mistura, ou a mistura si poden conservarla ben, pero vamos, que sexan diferentes dos demais, non? E respecto ao que preguntabas das mulleres, hai unha diferencia tamén entre a xente máis nova e a maior, non? Eu, nas miñas clases, a maioría dos estudiantes eran mulleres. Digamos que de 24 estudantes, pois 20 eran mulleres. Así de 20, 22 anos, unha cousa así. Elas teñan clarísimo todos os seus dereitos, polo que querían loitar, porque pensan que non está conseguido moitas cousas, pero tiñan todo as ideas moi claras, se falaba moito e criticaban moito na clase, debatían con toda liberdade. Esa xente está moi avanzada, digamos, a situación de muller aí, bueno, en xeral na sociedade é bastante boa respecto a igualdade de dereitos co home. O único no que non, eu penso que é a política, porque de feito no Comité Central e no Politburo do partido non hai prácticamente mulleres, non? É unha eiva que lle falta ainda a China solucionar, porque está claro que aí sí que lles manca, non? Pero a situación da muller eu creo que moi guai, cada vez o ves na xente nova, sobre todo, que vai ser millor, porque xa che digo que teñen moi claro, e os rapaces ali o teñen interiorizado tamén, o sea, os estudiantes na clase calaban porque estaban de acordo coas mulleres no que decían, non? Eu penso que nese sentido é máis ou menos como aquí, non? Non hai eses debates sobre os trans e os debates xa tan, digamos, máis avanzados nese sentido sobre o sexo e a liberdade sexual que temos aquí, pero a equivalencia de dereitos eu creo que máis ou menos está conseguida, e hai moitas mulleres empresarias tamén na economía e todo iso, pero o único na política sí que teñe moito que traballar ainda.
Te quería preguntar por el tema pues lo que se conoce, ¿no?, del tráfico de órganos. Yo tengo, bueno, me vi un documental que al final la gente que era disidente al régimen, cuando estaban encarcelados, lo que hacían, les hacían pruebas y al órgano que coincidía con la venta, que se podía realizar, pues le quitaban el órgano, ¿no? Y luego relacionado con el nivel represivo y a ver si existe una política del miedo, también en los años 90, cuando fue la batalla de Tiananmen, ¿no?, pues parece ser que, claro, los estudiantes como que les dejaron hacer, les dejaron protestar, y en el momento que pensaban que tenían la batalla ganada, ¿no?, cogieron y pues, sacaron fusiles y asesinaron a un montón de gente, ¿no? Y ¿qué más era? Y luego el tema también que tenemos, que nos llega aquí, de eso de las cámaras, eso de tanto, eso, vida por puntos, ¿no? ¿Sabes lo que te quiero decir? Sí. Pues eso, sí. Sí. Es que no sé, yo la visión que tengo, que igual es equivocada evidentemente, pero tengo esa visión de esa política del miedo y esa represión brutal. Que no se puede ser contrario al régimen, ¿no? Diría que tu visión responde perfectamente a No visión puedo que... escuchar a dos personas a la vez. Ya. A ver si después escuchar. No puedo escuchar a dos personas a la vez. Si habla uno y luego otro, escucha a las dos personas, pero a la vez no puedo. Diría que tu visión responde exactamente o prototipo do que os medios occidentais queren que penses da China, non? Bueno, vamos por partes. O do créditos sociales ou por puntos, eso non existe, está hiperdemostrado, o sea, non sei se sigues un pouco os medios, as redes sociais e tal, pero vamos, está super demostrado que eso non existe. E non existe, vamos, eu xo podo asegurar que vivía ali. Non existe tal cousa. Había unha especie de... para unha financiera que tiña Alibaba, ¿no? Chamábase Alibaba, sabes, que é a empresa esta que ten Alipay e estas cousas, ¿no? É unha empresa de comercio electrónico moi grande en China. Bueno, tiña unha financiera que se chamaba NT, a empresa financiera deles, digamos, e para mercar ou non mercar, para darche crédito, poñíanche puntos según o ben que consumiras, como aquí, non? Si tes máis, consumes máis ou non sei que, pagas ben, pois tes máis puntos, e senón non. Pero unha cousa comercial, dun crédito da empresa non ten nada que ver cun sistema de control da población por parte do goberno, eso non existe en absoluto. É unha cousa. A outra era... Tráfico de órganos. Bueno, eso tamén... Es que as cousas son tan disparatadas que... Dicen, ¿no?, que todo el tráfico de órganos que viene de China. Que cogen y ahí, pues eso, los que son contrarios al régimen están encarcelados, pues le quitan el órgano y lo venden. Despois comen o... Eso non é verdade. Vamos, por suposto non podo ponerte aquí a mando lume e asegurarcho porque non estou nas cárceles e demais, pero vamos, non é verdade para nada. Eso xa é un conto moi fantástico, porque, para empezar, a maioría dos disidentes na China están fora do país, non? ¿Qué porcentaje de gente hay encarcelada? Por ideas políticas, queres decir? Eso non se sabe, vamos, non sei, pero de xente encarcelada en xeral hai como 20 veces menos que nos Estados Unidos. 20 veces menos. Hai moito menos delitos en xeral, sabes? Non hai policía nas rúas. Si te hay un libre pensamiento, puedes pensar lo que quieras, o es el pensamiento único. Por supuesto, pensar podes o que queiras sempre en todos lados. Decilo tamén podes, pero bueno, o que non podes é ir contra os fundamentos do sistema. O sea, como os decía antes, hai un proxecto colectivo que apoia o 92% da poboación según as enquisas occidentais. Toda a xente vai aí. Se ti queres, digamos, derrubar ese proxecto colectivo, se vas contra él e loitas contra él, tanto se xa con armas ou coa palabra ou con proselitismo ou con algo, estás indo contra o sistema. Eso non podes na China. Entón tens que escoller ou marchas do país, que é o que fan moitos, ou se te quedas no país e ainda por riba o sea, loitas así ou expresas e todo iso, entón sí que vas a cadea. Pero na cadea desde logo non te sacan os órganos, e moito menos que eu saiba non te torturan, como pasa aquí moitas veces, ou como pasaba ou pasa ainda. Pasa. Pois eso.
Y luego lo otro era lo de la criminalización de la protesta por la batalla de Tiananmen, por ejemplo. Así, bueno, Tiananmen tamén hai moito que, de eso tiñamos moito que falar, porque tamén é un mito creado polos medios occidentais, non? En Tiananmen non morreu tanta xente, a maioría da xente que morreu foron soldados do exército chinés. Hai un montón de imaxes que podes buscar en internet, soldados, autobuses de soldados queimados, xente, porque foron contra os soldados, sobre todo, non? E morreron moitos. En Tiananmen mesmo na praza non morreu ninguén. Logo en rúas perto, en outros barrios de Pekín sí que morreu xente. Claro, es que lo que nos llega es que el ejército empezó a cargar contra la gente, pero disparando, ¿no? No, pero non foi. Estudiantes, eso es lo que llega aquí. No, na praza non morreu ninguén, aí non cargaron contra ninguén. Sí que en outras rúas dispararon probablemente, pero tamén houve enfrentamentos, como te digo, moitos soldados morreron tamén. E morreu xente noutras rúas, noutras zonas da cidade, non se saben cantas, porque o goberno chinés nunca foi transparente, digamos, con iso, pero non foron en calquera caso para nada todas as que se contan, non? Sí, pero eso, que no se puede protestar, no puedes manifestarte, ¿no? Claro que podes manifestarte. Te estaba dicindo antes que hai 400 protestas diarias, sectoriais. Mesmo coa COVID, cando a xente, non sei se lembras, cando a xente acabou farta das medidas que había contra a COVID chinas, saiu á rúa a protestar e non pasou nada. Non vin ninguna porra ali, ni ningún, non hubo, e saiu xente a protestar, non saiu moita, pero saiu xente e non pasou nada. O sea, cando hai protestas aquí en calquera lado, hai sempre uns follóns de carallo, en China se protesta, non pasa nada. A policía non leva armas na China, e a vez moito menos que aquí. ¿Qué llevan? Nada. Nada. No, ni siquiera porras. Ni siquiera esposas. Esposas non sei, ao mellor... Pero vamos, non leva porras siquiera, nin armas. Non. E de feito a xente discute moito ca policía. Eso vese moito. Cada la policía. Sí. Aquí no, eso lo digo. Como que non? Aquí no, aquí muchísimas veces se ponen el chaleco y se tapan los números. Aquí no. No, claro, pues Para que non pode denunciar. Hombre, en China haberá tamén sociais, ¿no? Policía, digamos, de paisano, pero non ves policía como ves aquí nas rúas tanta, non? Eso, non levan armas. Todo funciona como moito, bueno, tamén os chineses son moito máis pacíficos en xeral, non? Non hai delincuencia, nos non pechábamos a porta da casa, a deixábamos aberta. E se perdes un teléfono en calquera lado, é moi difícil que non atopes alguén que cho devolva, incluso que chame a policía ou non sei que para que che devolvan o teléfono. É moi diferente que aquí, non? En ese sentido é moito menos violenta a sociedade, é moito máis pacífica. Sí, un carácter más social, ¿no? Máis pacífico. Ali non tes broncas, como aquí no tráfico, aquí empezas a conducir, eu chego aquí e teño broncas con todo Dios. Todo Dios te chilla, non sei que e tal, berra contigo e tal. Ali esas cousas non pasan. No, ten un concepto de armonía, da paz tamén, da pacifismo, porque, como te digo, o taoísmo é un pensamento super pacifista, detestaba as guerras e as liortas e tal. Eso impregna moitísimo a sociedade chinesa ainda. E o confucianismo igual, e o budismo, que é a religión máis pacífica de todas as religións humanas, non? Nese sentido son moi diferentes que nós. Aparte que son máis colectivos, pero buscan a armonía colectiva, non? Nos buscamos o rollo individual, e eu e tal, e non sei que. Entón te pelesas co outro, non? Porque estás sempre ti pensando en ti mesmo ou a cada un, non? Fronte a outro. Ali eso non o concibe. Vamos, como podría decirlo eu, sin... Eu por circunstancias familiares, personais, teño que vivir temporadas en China. E non teño que vivir temporadas en China, en Beijing, como din eles, sino nun pobo, como din eles, de 3 millóns de habitantes, que está a 4... está a un montón de kilómetros da costa. E eu cheguei ali e me topei un día, paseando pola calle, con unha manifestación. E iban ali unhas señoras con uns cartéis, en chino, que non sei chino, evidentemente, o que decían, pero o familiar que iba, que era chino, me explicou que aquela xente estaba protestando
porque as vivendas donde estaban habitando, bueno, pois querían ter unha reparación, igual que aquí. Entón xa foi a primeiro obstáculo mental que eu non entendía, decías, joder, eu vin aquí lle pegaban a todo Cristo, a xente andaba con orelleiras e non podían moverse, e era todo o contrario. En fin, podía estar contando experiencias da miña vida nese pobo de 3 millóns de habitantes, máis en Shanghai, máis en Hong Kong, máis en outros sitios, donde vi unha armonía, que creo que esa é a palabra perfecta que se pode utilizar para definir como se vive nese país, con as súas mismas problemas, a súa mesma problemática que podemos ter agora, nos aquí, pero con unha concepción da vida, da familia, da educación totalmente distinta a nosa. Todo o que nos contan, ou que nos intentan contar, aquilo non é un paraíso, non é perfecto, teñen as súas deficiencias como pode ter calquer país do mundo, e poden ter a súa problemática como pode ter calquer cidadán do mundo, pero simplemente que nos dera poder, por exemplo, xubilarse como se xubilan eles ahora, aos 62 anos, e as mulleres aos 59, creo que subiron ahora, aos 55, pero creo que subiron un ano ahora. Bueno, ainda non subiron. Ainda non o subiron. No, se subiran eu estaría ali, agora sí. Probablemente non aquí. Na última conversa que tuve, foi que andaban por aí. Quen nos dera vivir esa armonía nas cidades, nesas grandes plazas, bailar como se baila ali, facer sinasia, discutir de política, eu a través do Google, claro, que tes que traducilo, quen pudera facer todas esas cousas aquí. En fin, non quero, simplemente un pouco contar a miña experiencia persoal, que aos meus 60 moitos anos de vida me iban a dicir a min que iba a vivir eu en China e que iba a estar tan felizmente ali e que non me importaría nada volver a estar, bueno, vou seguir volvendo, pero vivir permanentemente ali. Único problema, o idioma. E outro problema, que a veces me dan comida con os órganos eses que dicen que lle dan. O canibalismo de momento non me vai. Estamos presos. Con arroz. Onde estamos? Javier, eu queria te preguntar, desde o punto de vista, cal é a relación da sociedade chinesa contemporánea co seu rural, co rural máis tradicional, logo dese grande éxodo, dese grande desplazamento, non, de poboación do rural ás cidades. Como miran esa transformación? Tivo un punto traumático, non miran cara atrás, relacionan coa miseria, ou hai unha valorización, non, dese mundo rural, agrícola, tradicional que deixaron atrás? Sí, o valoran ainda moito. De feito, cando hai vacacións, sobre todo no ano novo chinés, prodúcese o que chaman a maior migración humana do planeta, porque van todos os migrantes que están nas cidades, van ao campo, ás súas vilas de orixen e tal, a visitar os pais se teñen, e senón a visitar o campo e a súa vila, non? Todos volven, sí. E todos están moi vencellados a súa terra de orixe, non? Os emigrantes. Nese sentido, hai moitas semellanzas coa Galicia, non? Na China, porque sí que teñen unha cultura de migración moi forte, non? E moitos deixaban os nenos tamén cos avós nas vilas no campo cando marchaban á cidade e tal, como pasaba aquí tamén. E hai outras semellanzas tamén que son curiosas entre Galicia e China, pero é certo que moitos galegos síntese como na casa ali, non? Síntese moi ben. Eu tamén de todos os países que viven moitos en China, foi o que máis sentíme na casa, que curioso, non? Porque sempre o vin como un país moi lonsano e tal, e o idioma, o que distí e todo iso, pero, sin embargo, sentíme moi ben alá. Son moi festeiros tamén, Sí. E desconfiados tamén como os galegos, así, reservados. Sí. ¿Las financieras hablas en inglés?
Sí, normalmente sí. Saben inglés? Non, bueno, cada vez máis, non? A xente nova... Chinés é un pouco, pero pouquiño. A miña filla fala moi ben, ela traduce moitas veces. Eu teño a filla de 8 anos que chegou ali con 2 e ela aprendeu chinés, que é unha maravilla escoitala, porque colleu o son e todo moi ben. E eu tentei, ao principio non tiña moito tempo, pero o último ano que tive máis tempo tentei ponerme aí a fondo, pero é moi complicado, precisas moitas horas para... Entonces inglés, non? Inglés, sobre todo, si eu daba clases en inglés, e bueno, a xente non va a falar inglés, pero a xente será ali no campo, eso non fala inglés, Aí, como dice aquí o amigo, con móvil, os traductores estos axúdanse moito, destes que falas o traductor, eso axúdate moitísimo, Eu quería saber unha cousa que non se falou, falache de Taiwán, pero non falache dunha mentira occidental que das máis bestias que viven na miña vida, que do Islam e dos yogures, do conflito dos yogures, que parece mentira que na presa occidental pouco máis que os arrasaron, aumentou a población, falase máis yogur que nunca, e iso colaron como se fora unha cousa pero bestial, o sea, que non colou nada, porque o contrario, os yogures viven mellor que antes, son máis, o yogur falase perfectamente, está protegido polo Estado, é unha das trolas, por así decirlo, máis vendidas, pero agora se deixou un pouco de funcionar, pero que ainda así siguen de vez en cando con ese... Sí, de eso falan no libro, hai un capítulo sobre Xinjiang, non? Sobre o país dos yogures, como dices? Os uigures. Sí, eso foi increíble, realmente, porque, sí, claro, como non ten outra cousa que facer, pois inventan cousas, non? Eso foi terrible, porque foi o que inventou toda esa... De onde sacaron as fontes de toda esa campaña é un teólogo loco alemán que se chama Adrian Zenz, que está totalmente tolo. Bueno, el facía libros contra os homosexuais e dicindo que viña Satán e tal, e que había que perseguir os homosexuais porque eran a representación de Satán no mundo e tal. E logo pusose a facer informes sobre Xinjiang, cando nunca estivo en China este tipo. É un teólogo alemán, pero que vive en Estados Unidos e que pertence á fundación de Estados Unidos, Fundación das Víctimas do Comunismo, non? Sí. Pois ese home foi o autor de todos os informes nos que logo se baseaban os medios occidentais para falar mal de Xinjiang. Ese home, o sea, a fonte era unha cousa, sabes? Cando eres un xornalista sabes que a fonte é fundamental, non? Pois aí non había ningún problema coa fonte, non? Había un informe que falaba moi mal de que estaban ali cometendo un xenocidio chineses, entón había que collelo. Pero vamos, é toda unha pura falsidade, non? Para nada había un xenocidio en Xinjiang. O que sí podo pasar, porque é certo, tiveron un terrorismo moi duro ali que causou máis de 1000 mortos ao principios dos 2000 e logo sobre todo entre 2010 e 2016. Entón logo China aplicou un pouco de man dura ali, non? Con moito control policial e do exército e tal, e logo fixo eses centros que les chamaban centros de vocación, de formación profesional, non? Que os centros que di Occidente que eran campos de concentración de os medios occidentais e tal, pero eran centros de formación profesional onde segundo os chineses, eu non sei se todo, sempre así, a xente ia voluntariamente e ali ian sobre todo a xente radical, religiosa, moi religiosa. Os chineses decían para desradicalizar e facer que esa xente podera aprender unha profesión para poder encontrar un traballo e tal, estivera ocupada. En principio eso era loable e tal, o que eu non sei se algúns deles sí que non entraron voluntariamente e foron obligados, non? Aí sí que se puderon vulnerar algúns dereitos, pero vamos, nada que ver del 11 con un xenocidio, non? Adri. Ben, eu quería preguntar unha pregunta algo aberta demais, pero en todo caso a ver se poderamos centrar. Cal é a opinión que ti tes percibido na China en relación ao proxecto dos BRIC, tendo en conta o papel fundamental que xoga a China, tendo en conta que é unha das grandes preocupacións do imperialismo americano e do eurocentrismo que vivimos sometidas. Entón, que nos podes trasladar ti da visión que hai ali dese proxecto
pois que dende Europa, digamos que se ve un pouco a expectativa, no? De que é algo que pode ser que este en marcha, pero non hai tampouco moita información. Non, China está encantada cos BRICS, non? China en xeral está encantada con calquer relación co resto do mundo e máis calquer asociación con outros países para facer algo diferente, non? O que hai, non? Porque China, por suposto, considera que o orde mundial e as institucións que rixen ese orde mundial saído da Segunda Guerra Mundial, as institucións de Bretton Woods e todo isto, o FMI, o Banco Mundial e mesmo a ONU, non son representativas, non son justas, agora mesmo xa dende hai tempo, non? Entón, todo o que sexa, como persiguen os BRICS, un pouco cambiar esa mecánica de funcionamento do mundo, China persigue iso, non? Está encantada de que haya diferentes, o sea, países con todo tipo de ideoloxías nos BRICS, non? Que de feito agora entrou tamén a Arabia Saudita e tal, non? E si, China busca iso, non? Que, por un lado, comercialmente, non? Que poder ter relacións comerciais con todo o mundo, en vez de igualdade, non? E logo o busca seriamente, o sea, eses ideais que ás veces o mellor os ledes nos periódicos así, de dirigentes chinos falando así como de armonía no mundo, non sei que, repartir a riqueza, porque iso de repartir a riqueza que pensan para o seu país tamén o pensan para o mundo, e esos son un dos objetivos principais da França e a ruta, a iniciativa esta chinesa por todo o mundo, non? Para potenciar as infraestructuras, investimentos e tal. Pois eles tamén teñen uns ideais, parecen ás veces un pouco cursis neso, da maneira que falan, pero eles o creen así, que realmente tamén no mundo se pode repartir a riqueza, desenvolver a parte do mundo menos desenvolvida, e colaborar entre todos para mellor, non? Eles o teñen bastante claro e o ven así, eso, ainda que nos parece un pouco naif, non? E os BRICS son un instrumento para iso, non? Entón, China, canto máis potencia podan ter os BRICS, mellor. E tamén, canto máis a Unión Europea se distancie dos Estados Unidos e poda ter relacións comerciais e culturais, políticas de todo tipo coa Unión Europea, moito mellor para China, non? China está moi interesada en que a Unión Europea teña de unha vez unha autonomía estratégica forte respecto aos Estados Unidos, non? Que parece que agora coa guerra comercial de repente saíron por primeira vez un pouco autónomos, non? Non sei canto durará eso, porque non sei se Trump ao final, despois dos 90 días esos de pausa, vai poñer aínda os aranceis a Europa e ao resto de países do mundo. Desde logo, se os pone, vai ser moi bo para China, porque vai gañar un montón de amigos e mercados no mundo, non? Todos os que abandonen EU. Pero eu creo que ao final non nos vai poñer ni siquiera a Unión Europea tampouco, non? Pero bueno, habíase de Sánchez e moitas declaracións dos políticos europeos e todo eso foi formidable nese sentido, non? Foi por primeira vez un xesto así cara a China e fora de Estados Unidos, que estaba dicindo que corrías risco de perder o pescozo se te relacionabas con China, esas cousas, non? Sí, mira, vou facer outras preguntas, non tes por que contestalas todas. Unha, como está a situación do Tíbet e de outras nacións que están ali metidas por China Imperio? En concreto, como está o tema de Macao, por exemplo, que ahora mismo está bastante efervescente. Outra pregunta, en China, aparte do Partido Comunista, hai outros partidos legais, non estou falando de partidos clandestinos, que igual os hai tamén. Que función e que papel é só ornamental ou teñen unha vida real e unha incidencia real deses outros partidos? E a terceira e última pregunta, hai unha diáspora china, hai moitos chinos polo mundo adiante, cal é a relación con China, vamos, de todos os chineses que vemos aquí nas tendas e nos... Bueno, empezando pola última, eso xa dependerá de cada un, porque é unha cousa moi, non? Relación con China, con o goberno, ou con China en xeral, ou dos emigrantes, digo. Que dis? Que preguntas? Si están moi desvenceñados do país ou teñen moita relación, quero dicir, eu penso na diáspora galega, a xente que se foi a América, ten unha determinada relación co país. Esa relación a mellor non é igual en todas partes, claro. No, penso que avencellados sí que están, sempre siguen estando, non? O que non sei se, bueno, como os galegos a mellor tampouco volven moito, non? Os chineses que podes ver por aquí ou así non... Pero sí, algúns volven así. Pero sí, vencellados siguen, non? Tamén hai diferencia na emigración, non? Están os
bueno, a migración máis preparada, por exemplo, en Estados Unidos, os científicos, profesores, todo isto, moitos están volvendo agora, non? Hai noticias casi cada día de profesores que volven a China, porque en Estados Unidos, por exemplo, hai agora políticas moi racistas, non? Políticamente e socialmente contra os chineses, non? Entón están volvendo moitos, non? E non só de Estados Unidos, tamén de Europa e iso, non? A relación eu penso que sí, que sempre a manteñen, non? Un pouco como os inmigrantes galegos, non? Sí. Logo outra pregunta, perdón. Macao e os partidos, que non son o Partido Comunista. Ah, sí. Bueno, o de Tíbet e tamén de Xinjiang, que quería falar antes, pero non esqueceume de comentar iso. Tanto Xinjiang como Tíbet, que son as rexións autónomas máis potentes da China, con lingua propia e todo isto. Por exemplo, a lingua, ali non son os cartéis oficiais, iso tamén nas tendas, nos bares, sempre ves os dous idiomas, non? O mandarín e o tibetano ou o uigur, non? Pero un pouco máis pequeno, o uigur ou o tibetano que o mandarín, non? De feito, eu estive dúas veces no Tíbet e a segunda vez que estive no vi un pouquiño máis pequeno ainda o tibetano. Pero bueno, sorprendeume que estivera, o sea, nese sentido, moito máis que aquí, porque os ves en todos os negocios privados, non? Non son nos cartéis oficiais, non? Ves os dous idiomas. Apréndese na escola, tamén tanto tibetano como uigur, e outros idiomas tamén que hai en Mongolia, interior e tal. A xente destas rexións ou autonomías ten discriminación positiva os modos a hora de entrar na universidade de Beijing, por exemplo, universidades da China continental, non? Tamén tiñan discriminación positiva co dos fillos, cando era a lei do fillo único, eles podían ter 2, e agora poden ter 3 e poden ter máis, non? En moitos casos hai discriminación positiva, porque se consideranse etnias, non? A parte de cultura, son porque son etnias diferentes tamén, non? Da Han, que é a etnia mayoritaria chinesa. E, bueno, hai cousas, a pesar de que China é un estado centralista, porque é centralista, pero tamén ten un grado de autonomía bastante potente, non? E teñen gobernos regionais, parlamentos tamén e iso. Eu creo que as linguas e a cultura se respeta bastante, non? China ten 53 etnias diferentes, non? Hai moitas minorías e respétanse. Cando teñen lengua e a cultura das minorías se respeta, se fomenta incluso, non? No Tíbet, tanto no Tíbet como en Xinjiang, por exemplo, que decía él, non? O desenvolvemento impresionante, non? O que progresaron esas rexións nos últimos anos, non? Pero eu sí que vexo que, a pesar de que, como decías ti, os uigures siguen crecendo, os Han tamén siguen crecendo, e crecen máis que os uigures, non? Ou, por exemplo, en Xinjiang é posible que acaben sendo a maioría da población, non? Entón, se acaban sendo a maioría da población, ao final sí que vai haber un certo predominio máis dos Han ali, non? Pero van ali porque hai traballo ali, emigran ali e tal, hai oportunidades de negocio, entón van ali, non? Bueno, eu diría que en China hai un respeto das minorías, incluso en determinados aspectos maior que o que pode haber aquí, non? Noutros, ao mellor, non tanto, pero sí, teñen tamén os medios de comunicación nos idiomas autonómicos e iso. E se aprenden tamén os idiomas nas universidades. Os partidos. Sí, hai partidos pequenos que non teñen moita forza, teñen alguna representación na Asamblea Nacional Popular, e ali, como fan as leyes, pois poden propoñer cousas, non? Pero non sei ata que punto unha opinión do Partido Comunista pode ser moi representativa, a mellor sí que en un párrafo dunha lei ou alguna cousa, non? Alguna idea, pero non sei en xeral na gran orientación da lei máis difícil, non? Pero sí, aí poden propoñer cosas que teñen influencia nese sentido, non? Pero en xeral en China o Partido Comunista é o que decide, non? E non son tanto partidos ideolóxicos, non? Como partidos ligados a sectores, tamén. A sectores profesionais, etc. Digo Sí, que sí. Non hai un sistema de partidos como se pode entender, non? Nunha democracia liberal ou unha democracia formal, non? Sí. Había aquí un par de palabras. Sí, pensé que traballabas na universidade.
supoño que estás medio en contacto coa xuventude esa, si se comenta algo que se saltan o filtro de internet, eso como se chama, a gran barreira, eso, algo así, os xóvenes teñen moito acceso a internet que temos nós, que decir. Sí. Hai unha cousa que se chama VPN, ou VPN. Sí. Pois esos extranxeiros a temos todos, porque senón non podemos ter nin WhatsApp, nin Que Google. se cargan antes de chegar ali, non? Non, sí, pero eles non, porque eles, mesmos que non saíron aí como os estudiantes de 20 anos, xa a teñen, porque hai moitas chinesas tamén desas VPN, non? Entón, todos os meus alumnos tiñan VPN. Que teñen contacto posterior co internet. Digamos, a xente máis formada nas universidades, sí, todos a teñen. Outra cousa é no campo e tal, e a xente mellor que non está na universidade, pero a xente máis formada, sí, saben perfectamente o que pasa. Non lles interesa moito tampouco, non creas. Non, o mellor, o mellor Facebook ou así, ou algunha rede social así pola novedade, pero non lles interesa especialmente. Eles teñen tamén, digamos, a versión chinesa de pois do Twitter, do Facebook, do outro e tal, e incluso mellor, non? WeChat, que como WhatsApp é ao mesmo tempo unha rede social, aparte de unha aplicación de mensaxería, entón tes aí de todo, podes pagar, tes miles de cousas. Interesa o mundo exterior. Non lles interesa especialmente, lles interesa ver o que pasa, eso, non? E consultan, pero non lles parece que se lles perda nada tampouco, nin... Sí que teñen ganas de coñecelo, non? E teñen moito respeto polas culturas estranxeiras, eso, aprenden moito delas tamén, non? Pero non é así unha cousa, sabes? E aproveito tamén, como se mirou ali a detención desta muller de Huawei, deste alto cargo en Canadá, non sei se supoño estás... Eso como se mirou, porque... Sí, claro, porque... Como unha maniobra máis política que... Sí, claro. O sea, moi mal, non? Eles están moi en contra das sancións ás súas empresas, non? A Huawei, e logo que deteñan de repente a esta muller, non? Que aparte era bastante querida, así, pola xente e tal, porque aparecía nos medios e tal, e era filla do fundador, ¿no? de Huawei, que Huawei a pesar de eso é unha cooperativa, sabes? A propiedade de Huawei é dos traballadores. O fundador ten un 1% así, pero o resto é todos os traballadores a maioría teñen accións e propiedade deles. Non é unha compañía nese senso privada capitalista, ¿no? É unha cooperativa. E reparte beneficios entre todos os traballadores, o sea, os beneficios cada ano, ¿no? Aparte do que se adica a investigación e tal, que moito, o que adica a investigación, unha parte importante repártese entre os traballadores. Como avance Ortega. David. Eu, xa que estuve da universidade, e eu, polo que podo ler ou ver sobre China, sei que a cuestión da educación é moi importante e explica moito do que está conseguindo, non? Sobre todo de avance tecnolóxico e tal. Entón, a mí me interesaría unha visión particular a túa, da túa universidade, de como se plasmaba ali esa aposta pola educación. É dicir, como é unha universidade en China que apoio especial hai, ou como organizan, ou que recursos hai, é dicir, se hai políticas, se efectivamente hai unha aposta moi decidida pola educación, como se di que hai, non? Pola investigación, dis, ou pola educación? Bueno, en xeral, polo sistema educativo, non? Por apostar por formar a súa xente, non? Sí, desde logo hai unha aposta grande, non? E mesmo, até con meu exemplo de enseñar ali xornalismo os chineses, non? É un xornalista occidental, en teoría, ensinando os xornalismos os chineses, non? Xa, dache unha idea de que queren ter todo tipo de referencias e de cosas que podan enriquecer os estudiantes, non? E adican moitos cartos á investigación, sobre todo é impresionante na China, tanto na universidade como nas empresas. Huawei é impresionante o que dedica a investigación, pero moito diñeiro, moitos recursos, moito personal, non? E por iso agora está avanzando, vamos, na cuestión dos chips e tal, que era o que lle faltaba para ter autonomía respecto aos Estados Unidos. Avanzaron nos últimos 3 anos moitísimos, non son capaces de facer pequenísimos desos chips, non? Van moi rápido, e son moi bons neso e van como cohetes aí, non? Eu teño a presión de que ali están no futuro, non? Cando comparas con isto. Se podo facer outra pregunta, que tamén
digamos, a túa percepción, non? É dicir, como hai aquí sempre a dúbida de, bueno, pero hai unha sociedade socialista, capitalista, que é eso, non? Entón me gustaría, si, xa deches algún exemplo co da cooperativa de Huawei ou o tema da xubilación, non? En que elementos, digamos, socialistas se perciben nesa sociedade para a xente ao día a día? Onde se percibe que efectivamente hai vetas socialistas ou hai, é dicir, a parte dos hiperdesenvolvemento capitalista que teñen, hai unha dedicación a políticas socialistas. Sí, bueno, na política, non? Nas políticas que fan, non? Que se explica un pouco no libro, non? As políticas de reparto da riqueza e todo iso. Eu creo que sí que son socialistas, o sea, outro día preguntaban tamén, non sei se foi en Santiago, que decía un destes que é moi famoso en Twitter, un xornalista así, que está moito en Rusia, bueno, total, que decía que China era un capitalismo productivo e o americano un especulativo e tal. Eu penso que China non é capitalista, non é un país capitalista. Funciona con a economía de libre mercado, ¿no? Porque deuse conta que a economía de libre mercado viña moi ben para crear riqueza. Precisaban riqueza para logo repartir. Como decía Deng Xiaoping, a pobreza non é socialismo, ese é o gran éxito de China, ¿no? Que é un éxito impresionante, o único no mundo, ¿no? O único modelo socialista que creou riqueza e que ten un montón de consideracións positivas, ¿no? Que triunfou, digamos, ¿no? Ata o momento. Pero eu creo que eso, que funciona na economía de libre mercado, pero sempre tendo claro que son un país socialista, que hai que repartir a riqueza, non facer todos iguais, non? Porque vai ser sempre habendo ricos e tal, pero mesmo as empresas chinesas ten moi interiorizado que a súa riqueza ven de todo o colectivo, digamos, non? Eles forman parte tamén dese proxecto colectivo e teñen claro que a súa riqueza non é só deles, sino que a deben un pouco a sociedade que lles axudou a ser ricos, non? Entón teñen que colaborar tamén coas zonas do país agora, que é impresionante como colaboran tamén no programa de erradicación da pobreza coas zonas do oeste do país e do centro menos desenvolvidas. As empresas chinesas fan moitísimos programas de desenvolvemento industrial para sacar a xente da pobreza, fan moitas doazóns tamén. Eles sempre teñen moi claro que teñen que colaborar co resto da sociedade da que sacaron esa riqueza, non? En ese sentido son moi diferentes as empresas chinesas das empresas capitalistas normais, non? O de aquí, non? Moi fundadas en a plusvalía, sacar a plusvalía e con a plusvalía é túa e tal, non? Ali sí que teñen que repartir esa plusvalía, non? E eu creo que son moi conscientes desos, tanto as empresas como toda a poboación, non? E logo as políticas son socialistas, eles nunca perden de vista o socialismo e o marxismo tamén, non? A disidencia sempre está facendo moitos documentos sobre iso, como sincretizar, digamos, o socialismo coas características chinesas e tal, pero como seguir nesa senda. O fío desta cuestión, hai unha pregunta que paira, non? Sobre como se aborda a realidade chinesa, que esta crítica esquizofrénica, non? Por un lado, digamos, dende o pensamento dominante se caracteriza China, non? Como un réxime autoritario, unha dictadura criminal, o peor exponente dos réximes totalitarios, e por outro lado, en sectores da ultraesquerda e mesmo da esquerda, de Sarón europea, nomeadamente, se ten unha visión así, bueno, especialmente ortodoxa, no? A respecto do que é a China, que non sei se había debate sobre se a NEP de Lenin na Rusia bolchevique era unha práctica de construcción do socialismo, a respecto de que efectivamente China non é unha experiencia socialista, sino que ven sendo unha especie de nova forma de capitalismo explotador, pero con características propias, non? A que crees que se dé? Porque eu creo que non hai ninguna outra experiencia, non? Ou ninguna construcción histórica que non sexa máis menos contemporánea na que a abordaxe sexa tan esquizofrénica, non? De, por un lado, sectores que cualifican esa experiencia dunha determinada maneira e, por outro lado, esa crítica, non? Esa etiquetaxe moi eurocéntrica a respecto da falta de socialismo chinés, non? É difícil tentar decir a que se debe, pero vamos, eu creo que ten algo que ver con isto que falábamos da campaña contra China, non? Ao final, esa esquerda de salón que ti dis entra dentro desa campaña e claro, como non pode desacreditar a China polo seu éxito, a desacreditar por non ser socialista neste caso, non? O sea, como integrar a mensaxe pero que sacada por outro lado, non? O sea, non é que China sexa
as súas políticas esas non sei que tal, sino que son moi capitalistas, o sea, non son nada socialistas e por iso mal, ainda que as políticas sean boas, non? E realmente a mí sorpréndeme, non? Sorpréndeme como a xente pode ser tan pechada de mente ou de visión para non ver que China é un éxito e un modelo a todas luces de unha construcción socialista loable, que sacou a centos de millóns de persoas da pobreza, que está construindo un proxecto de riqueza distribuída colectivamente e que eu creo que un modelo en moitísimos aspectos, en fin, que non entendo como esa xente pode ser tan pensada en non apreciar esas cousas, non? Cando eles precisamente están todo o día debatendo do socialismo, non? Non se me ocurre por qué, pode ser mesmo. Non sei se era unha cuestión. E bueno, a ver, o de China me fai gracia porque hai tantos estereotipos. O primeiro que todos aceptamos aquí é que dice que os chinos que palman aquí non van ao cementerio. Donde están? Debe ser los órganos esos que se están... Bueno, entón, aquí é un cachondeo, porque dicen tantas barbaridades de outros povos que aquí a xente traga con eso tranquilamente, pero que son verdaderas barbaridades. Eu quixera saber si China tiene una cárcel totalmente ilegal como Guantánamo, o tiene bases militares en España, o las va a montar en cierta medida, ¿no? Es decir, países totalmente invadiendo países, matando xente, facendo un montón de troperías, y resulta que esos, como son aliados nosos, non se dice nada, e nosotros se le busca el detallito, que eu supoño que ali teñen unha conciencia diferente, unha maneira de pensar diferente e tal. Hai que ver que ali hai unha muralla de 5.000 kilómetros. Esa muralla non era para invadir, era para defenderse dos mongoles, que os invadían a eles. Es decir, tienen una manera de pensar non moi determinada, moi expansionista, porque se non estarían en América Latina tamén ocupando os países. Bueno, eu que quería preguntar aí era o tema da relación con Moscú, porque ahora todo se fala de eso, de que hai unha alianza e que, bueno, pues intenta tal, e de aí donde ven todo el mal de que los Estados Unidos, la OTAN, bueno, que temos aquí en Europa con este tema, para armarnos hasta os dentes, que eso non é máis que un negocio, para vender armas, e como está esa situación, si hai algún tipo de alianza, hai alguna construcción aí, como se ve todo isto, e tal. E xa digo, China non debe ser moi expansionista, porque lo normal es que Vladivostok fuera China. Non sei tampouco. Está máis cerca, non? Pero non os vin subir para arriba, invadir, ocupar e tal. En cambio, os que ocupan aquí, parece ser que son as ursulinas. Bueno, entón quero saber eso e o tema da religión, que tamén parece decir, coño, como aí non hai tensiones de tipo religioso, ou hai unha aceptación, porque eu tamén non vi ningún problema a nivel de religión ali, con el tema del budismo e tal, compartido, bueno, con unha ideología que es el Partido Comunista y todo lo que representa eso en cuanto al tema religioso. Yo creo que se convive tranquilamente, non hai ningún problema, pero bueno, que alguén o explique que estuvo ali, porque aquí o que nos dan a pensar é que ali a religión está totalmente perseguida, de todo tipo e tal, eu non vexo que eso sea certo. Eu quería preguntar esas dúas cousas. Gracias. Respecto a lo que decías, tamén o orientalismo, eu creo que xoga tamén aí, non? Esa condescendencia de Occidente respecto ás culturas de Oriente, non? Tanto do Extremo Oriente como do Oriente Medio e do Norte de África mesmo, non? Esa cousa como que non somos superiores, os vemos aí, non? Eu creo que tamén da esquerda esa del salón hai algo de eso, cando miran a China, non? E bueno, tes toda a razón, o sea, expansionista non é nada China, todo na súa historia, non? A muralla que ti vendís construíse para defenderse das invasións bárbaras estranxeiras, non para atacar, non? As expedicións de Chenghe, que casi 100 anos antes de Colón saiu aí con máis de 30.000 persoas con unos barcos gigantescos polo mundo, estivo en todo o Índico, en África, pasaron o Cabo de Boa Esperanza, e moitos din que chegaron a América. Hai varios libros sobre eso, sobre os chineses en América antes de Colón.
E fixeron 7 expedicións desas durante 30 anos, non colonizaron a ninguén, nin deixaron, digamos, non tiñan ningún interese en expandirse, non? Do seu territorio. Intercambiaron cousas e tal, foron expedicións científicas, comerciais, en medio diplomáticas e tal, ian con regalos, e logo a xente dos países onde estiveron ian a Pekín cos seus regalos e tal, pero nunca, digamos, conquistaron ni impoñeron o seu sistema a ningún dos países nos que estiveron moitos. Bueno, hai moitas máis detalles do expansionismo, non? China é o único país que leva máis de 35 anos sin pegar un tiro, o sea, toda este paso da pobreza, a riqueza, este ascenso de China realizouse sin pegar un tiro fora das súas fronteiras, non? Un só tiro, non? Eso non pasou con ningún dos imperios que coñecemos, ni no Imperio Romano, ni no grego, ni no otomano, incluso o ascenso de Alemania, de Xapón entre guerras, no período de entreguerras, todas esas ascensións, digamos, de potencias no mundo sempre foron a base de colonización, conquista, sangue ou violencia ou algo así. Si non fixo sin pegar un só tiro, non? O desenvolvemento pacífico que lle chaman eles. Eso que quere, non teñen ninguna intención de impoñer a ninguén o seu modelo, nin colonizar a ninguén. Que máis me preguntabas da religión? Y relacionado con lo que estás diciendo, ¿el Tíbet? ¿El Tíbet? ¿El Tíbet qué? No sé, lo mismo, lo que nos llega aquí es que pues colonizaron el Tíbet, ¿no? Se expandieron hasta el Tíbet. ¿Por qué el Tíbet? ¿Por qué no dejaron el Tíbet tal como estaba? Hombre, hay debates sobre si el Tíbet era chinesa desde hay miles de años, ¿sabes? Pertenecía al país, ellos creen que pertenecía al país. ¿El Tíbet no era independiente? No. ¿No? Nunca fue independiente. No. Tíbet era, digamos, una sociedad gobernada por los lamas, feudal, ¿no? Porque era un régimen super feudal, ¿no? Os lamas eran os grandes reis do territorio e tiñan os servos a todos os demais, ¿no? Pero pertencía a China igual que outras rexións, digamos, tiña moita relación con China desde moi antigo, ¿no? E logo, pois, sí, cando o maoísmo triunfou na revolución, logo as tropas invadiron Tíbet, non? Pero porque, digamos, os lamas non querían saber nada deles, non? Do novo sistema que había en China. Pero non é unha anexión nese sentido. Eles consideraban que o Tíbet era China. Y luego el tema de la religión, se está preguntando. A religión. Estaba preguntando por Moscú. Ah, Moscú. Con Moscú hai unha alianza ahora, está claro, non? A marxe das diferencias ideolóxicas que creo que son moi grandes, non? Pero son dos países que están moi interesados, teñen moita relación de sempre, non? Económica tamén e tal, están moi interesados en facer unha alianza fronte a Estados Unidos, non? Buscando ese sistema novo, multilateral, mundial, non multipolar, no que sexa moito máis justo, digamos, entre os países do mundo, non? En eso coincide mucho China e Rusia, ten unha alianza moi estreita, non? En relación a lo que estamos hablando, ¿cómo ves eso? Si en un futuro Europa puede dejar de una puta vez a Estados Unidos, dejar de estar supeditado y irse más a China, Rusia, que nos iría mucho mejor. Sí, estou de acordo contigo, pero vamos, desde logo a Rusia non, Aquí Putin é o demo, se China está demonizado, Putin xa debe ser claro, Rusia es un país socialista, China también, no sé, Rusia ha habido una revolución. Rusia socialista, no. No sé, en Rusia ha habido una revolución, ¿no? Por ejemplo, ¿en qué otro país ha habido una revolución? É un 89. Sí, hace un siglo ya. No sé, pues, al final Estados Unidos es lo que decimos, solo es invasión, venta de armas. Ben, como xa son horas, agradecervos a todos inmenso a vosa asistencia, reiterar o agradecemento á Librería Cartago por permitirnos realizar esta interesantísima palestra, mas sobre todo agradecerlle a Xavier García a súa inmensa xenerosidade por compartir esa perspectiva privilexiada, esa perspectiva de primeira man sobre unha realidade que para nós é tan desconhecida como a de China. Moitas gracias.